Moi boas, que tal? Pasa que está perfecto. Cando vives do humor, o normal é que vayas máis ao límite, pero a xente sigue tomando tan en serio as cousas que decimos no humor como se foran cousas que di un filósofo, un político. Non sei se imos con ese freno de man, pero sí, eu sempre digo que aquí o diferencial é como dis as cousas. Non está para facer humor, por suposto, que eu creo que se pode facer humor con todo. Os límites ponos cada un para o que fai e despois os límites creo que os ten que poñer o que recibe sempre. A ti se non che gusta algo, a ti se non che gusta o café, pois non o tomas, ou se che senta mal. A ti se non che gusta un cómico, non o vayas a ver. Non somos ciruxanos. Se nos equivocamos, non imos matar a ninguén. Pero que estamos nun tempo de que todo o mundo está moi enfadado. Que tristeza, non? Que tristeza de vida alguén que non sexa capaz de rir, xa non digo a diario, que sería maravilloso poder rir con cousas a diario. A risa, sempre o dicimos tamén nos espectáculos, creo que é unha gran medicina, non? É un gran tranquilizante, non sei, é bo, faz abdominales, é bo para todo, Para min é como comer, ou como, perdonando, cagar, ou como cousas que necesitas facer todos os días para atoparte ben, sabes, respirar, rir, hai que rir, porque senón esta vida é unha merda. Normalmente os seguidores da Panorama están concentrados en campos, mirando pa orquesta. Nos aquí chamámoslle campo da festa, pero se usted quere chamarlle campo de concentración, chamarémoslle campo de concentración. Moi ben, chamarémoslle campo de concentración da festa. Moi ben, señor. Quero seguir sendo un neno todo o tempo que poida, que por momentos eso, poñome serio e fágome maior e non me gusta nada. E son actor por casualidade ou porque me escolleu o oficio a min, creo. Eu estudiei Filoloxía Galego-Portuguesa, o meu destino levaríame a ser mestre de secundaria ou este tipo de cousas, dando galego nun instituto, pero no medio entrou o teatro un pouco como xogo, como... Bueno, por ir cos amigos, foi culpa quizá tamén da xente que me rodeaba naquel momento que empezamos a facer teatro con Marcos Pereiro, que era o meu compañeiro Mucha Nucha, con Patricia, que hoxe é a miña muller, todo no instituto, empezamos a facer teatro. Creamos aquel dúo, aquela cousa de Mucha Nucha e tal, e sin querer, porque foi xogando, empezaron a pagarnos. Despois veio a Televisión de Galicia, fixemos un casting destes de multitudinario en Luar, fomos a probar a Luar, dixéronnos que sí, pero nos chamaban, daquela chamámonos de Supermartes, empezamos en Supermartes, acabamos co Supermartes, sempre dicimos que fomos nosos que acabamos co Supermartes, botamos seis programas ou así, e acabou. Pero como vas falar cunha moto, muller? Como que con a moto? Falei con Mizuki, muller. Con Mizuki, como vas falar con Mizuki? Mizuki é unha moto. Que moto, muller? A de Pepe de Rumbe, que é unha Mizuki 1500. Que cambiou? Intento que non cambie moito, porque cando intentei tomalo en serio, a profesión, foi nos momentos que menos disfrutei dela, que peor o pasei. En Tourilandia, aquel programa que veo despois de Land Rover, por meterme demasiada responsabilidade, demasiado peso, cando esta profesión é para disfrutar. Xa sei que dis, sí, xa, pero é así. Temos que pasalo ben, e facendo comedia tens que divertirte, porque senón amargaste. Pero aprendí moitísimo. Quizá foi o tempo que máis aprendín de todos os anos que levo dedicándome a isto, porque cando pasas mal, cando te equivocas, cando te enganas, é cando aprendes de verdade, porque cando vai todo ben, pouco se aprende, acostúmbraste a que vaya ben, pero non é sempre así. Pero cambiou en que ao mellor agora, pois, guíome máis de isto teño que facelo, agora é o momento de facer isto sí, isto non. Aprendín un pouco a decir que non. Que o difícil é chegar a ese punto de poder decir, de poder escoller xa, porque é unha profesión onde a gran maioría, aí están os datos de que a gran maioría dos compañeros e compañeiras, pois, para chegar a fin de mes, é unha profesión moi complicada e moi fastidiada. É verdade que nesta profesión é como todo é para arriba, todo é para baixo e tal, pero se miro para atrás, digo, cal non foi un momento doce? Quero dicir, non foi doce pola miña culpa, porque ti tes un nome co teu programa, un programa co teu nome, e dicir, joder, eso é a hostia, pois claro, eu pasei non mal, pero é un momento doce profesionalmente. O éxito todo que tuvemos cando empezamos con Luar, non sei que, o en Land Rover, cando fixemos Fariña. Seguir así y algún día esto será vuestro. Y ahora vamos a racharla. No, hay que estar frescos para mañana.
¿Cuánto tiempo llevamos esperando esa palmada en la espalda, joder? Eu quero traballar aquí e desde aquí, e canto máis cerca este da miña casa e da miña cama, máis feliz son. Ao final este é o meu lugar, o meu país, a lingua na que quero traballar. É verdad que tamén estou traballando para proxectos que son en castelán, pero moitos deles intentamos que se note ben de onde somos, sí, e xa os propios proxectos cambiou moito eso no audiovisual. Creo que, non sei se botarlle toda a culpa, pero Fariña mudou moito a perspectiva a nivel do Estado nacional de toda España, do rollo dos acentos e de todo isto. Antes era todo neutraliza, e hoxe os acentos xa lle dan vida, xa eran colores nos proxectos, non? Entón, creo que bendita cousa tamén que un poida dicir, vai, eu fago de médico en unha serie en Madrid, pero é galego, ten acento galego, cal é o problema? Porque pasa de verdade. Antes non podía pasar, agora sí. Estamos con rondallas, estamos a piques de empezar a segunda tempada de Clanes. Acaban de anunciar tamén en Movistar La Canción. Faime, quero dicir, moita ilusión no sentido de ser o primeiro que fai a fraga en ficción. No xeito de falar, se me permitiron máis ou menos a licencia de intentar achegarme aos seus tonos. Eu intentaba tamén que ese balanceo que era tan acusado ao final tamén irlo metendo, pero non me decíamos director, non o fagas, bueno, vale. Ainda que nos vídeos, cando saen nos vídeos con Franco, cando era ministro, porque fago dun fraga da miña idade, naquel tempo que era ministro de Turismo e de Comunicación, xa debía ser un problema de cadera, xa algo o camiñar xa era un pouco así. Non teño a sorte de gañar premios, quero dicir, é verdad que traballo moito e prefiro eso, sempre os que non gañamos premios dicimos eso, o importante é traballar. Pois o mellor cando morra, sabes, hai moita xente que traballa moito e despois cando morre si é cando che fan cando che dan os honoríficos e esas cousas. Ti probaches algunha vez o leite? Os paxaros non bebemos leite, Carpin. Touriñán parece que fai moitas cousas, pero non as fai Touriñán. Quero dicir, fai unha xente que está de arredor, e neste caso Álvaro e Javi, Álvaro Pérez e Javi Lopa, que son os meus socios. Estamos moi orgullosos dese proxecto. Para min Vivo Palula é a sensación dun avó. O pai, diría eu que é Álvaro, que é o que ten que criala e manter e tal, e eu son o que solo digo, ai, que orgulloso, e caima baba, e a lagrimiña e eso. Pero estamos moi orgullosos de Vivo Palula, porque fan falta contidos en galego para os máis pequechos. Gustaríame facer humor como o que fago, ou a mellor un pouco máis irreverente, con dibuxos animados. E neso estamos tamén. Pero unha serie, unha peli? Unha serie. Unha serie que se... Non sei se pode decir o título, igual cambia, pero chamase Lola, Porco e Paco. E es, como podedes entender, pois son unha muller, un porco e un home. Ese monte que igual se ve por aí detrás, ese verde todo é Castelo, esas casas que vedes de arredor. Castelo Conda nace eu levo dende que tiña 18 a 19 anos na comisión de festas de Castelo, traendo orquestas e facendo verbenas como en todas as parroquias de Galicia, e chegou un momento de cando xa trouxamos a Panorama, o Combo Dominicano, non sei que, cando xa metimos nunha aldea de 80 casas a 8.000 personas que non había onde aparcar e que tiñan que tirar os coches nas leiras, pois decir, deberíamos irlle dando unha volta a isto e cambiar a mellor cambiar a cousa un pouco a un pouco máis de todo, quero dicir, culturalmente, pero un pouquiño máis variado, porque nunha aldea nunca tes a posibilidade de ver unha obra de teatro, un monologuista, un concerto ou na maioría das aldeas, vai. É unha festa ver aquí toda a aldea chea de xente, con tanta vida, con tanta... non sei, con tanta enerxía, non? É felicidade, dá justo estar aquí. Parece unha familia xigante. É egoísta por a miña parte, porque eu como vivo aquí, gústame que ao meu alrededor pasen cousas. E que a nós tamén nos pasen, aos que vivimos na aldea, non? Que non haxa que ir ao teatro a Vigo, ao teatro a Coruña ou a Santiago, senón que o teatro veña de vez en cando a vernos a nós. E o problema é se non tes toda esa xente detrás, sería imposible facer o que facemos. É unha festa dun pobo, dunha aldea, que quere facer eso e que disfruta, quer dizer, traballamos moitísimo, pero disfrutamos creo que o doble. Así que é fantástico. Pues muchísimas gracias. No, gracias a vos. Vou tomar o café que me enfría. Toma café. A la saúde.